O pasado verán, o Executivo local realizaba o acondicionamento da estrada municipal entre Aldarís e o cruce de Burzó. Unha actuación que tiña como principal finalidade a mellora do firme e a seguridade do vial. Lonxe diso, un ano despois, a obra presenta innumerables deficiencias, ou iso é o que denuncia o PSOE local. Que se está desfacendo polo lado da cuneta, cada vez a cuneta máis fonda e cada vez a carretera, o aglomerado está chegando xa á línea. Noutros sitios xa comeu a línea blanca e nós creemos que isto é un peligro. A min que me digan, que choveu moito este inverno, vale, pero que chove todos os invernos. O Partido Socialista considera que o estado actual da estrada constitúe un serio perigo para os usuarios que transitan por ela. É un peligro, é un risco para bicicletas, para coches, porque aquí é unha carretera onde circulan moitos tratores, os coches teñense que medir xa 2 coches, imaginadevos se nos cruzamos cun trator. Hai veces que hai que dar marcha atrás, arrimar donde se poda, pero ca visibilidade que hai no inverno aquí, este é un peligro constante. Para os socialistas, o equipo de goberno é o culpable desta situación, por non ter realizado no seu día un seguimento e un control correcto da obra. Trátase de algo non puntual, e que, segundo denuncian, acontece tamén noutras obras. Isto non é puntual, isto está pasando en noutras obras. Noutras obras que se están facendo, está pasando o mesmo por non ter unha persona responsable que supervise esas obras. É verdade que hai técnicos de fora do Concello que están supervisando esas obras, pero por parte do Concello non hai nadie. As empresas veñen e executan as obras sin supervisión por parte do Concello. Se nós non temos unha persona que supervise día a día, que sepamos con certeza pois que leva os espesores correspondentes, que a compactación é a correspondente, pois teremos este problema sempre.